continuas. Estamos aquí celebrando o roteiro Manuel María co alumnado de primaria dos colexios de aquí da Contorna. Parécenos unha cousa interesante, sobre todo para pôr en valor a figura de Manuel María como poeta, poeta da terra e poeta da nosa lingua. E sobre todo facelo no Carballiño, que tuvo tanto vencello con el. Estamos moi contentos porque están participando os coles de Iquitor da Vila Ordauceira, o Calvo Sotelo, o Vila do Arenteiro e o Sagrado Corazón. No principio é unha festa e veñen sobre todo perder clase moitas veces, pero bueno, vexo que despois vanse integrando, van coñecendo cousas e van aprendendo sobre todo do noso, que é o máis importante.